no ensino regrado moitas veces basean a metodoloxía en partituras. Entón temos que ser moi conscientes de cando facemos unha transcripción, cando facemos unha partitura dun tema vocal de tradición oral, estamos plasmando un momento puntual, o que non quere dicir que esa sexa a realidade dese tema. Cando as informantes nos cantan, o que fan é recrear unha liña melódica, un modelo que teñen na súa cabeza, no que cabe moitísima improvisación, tanto a nivel melódico como a nivel rítmico. O que pasa cos transcriptores, cando decidimos escoller unha volta e non outra, facelémolo por cuestións analíticas, porque queremos que nesa volta a melodía máis estable, ou porque queremos destacar un rasgo moi concreto. Reducir todas esas posibilidades, todo ese funcionamento da tradición a un único papel dunha única volta en concreto e facerlle un flaco favor ao sistema que emprega a tradición, que funciona na tradición. Iso é perigoso de basear a didáctica nun papel, amosar o papel e non explicar todo o que hai alrededor. E o mesmo pasa co contexto no que a tradición ten lugar. Se ti únicamente ensinas o repertorio a través dunha partitura e te esquences de todo o demais, sí, efectivamente estás cantando unha xota dunha aldea concreta, pero non estás transmitindo todo o que hai alrededor da música, que se cadra é máis importante que a propia melodía. Entón, a ese nivel, o ensino regrado para a música tradicional a mí me parece moi limitante, moi limitado.